Coas temperaturas baixando e as estradas con máis xeadas, moitos condutores preocúpanse pola seguridade ao volante. Para isto hai expertos que recomendan un tipo de neumático concreto, os de 4 estacións. Estes neumáticos están deseñados para adaptarse a todas as estacións do ano, destacando especialmente en condicións de frío intenso e xeadas. A súa principal vantaxe é que teñen unha goma máis resistente e debuxos máis agresivos que melloran o agarre nas estradas cubertas de xeo ou neve. Si, teñen algo máis alto de goma, algo máis de goma ten cos normales. E despois son unhas rodas que teñen os dibujos máis agresivos para agarrar máis, que as normales. A pesar das súas vantaxes, algúns condutores aínda se amosan reticentes a usalos, xa que os neumáticos de 4 estacións teñen debuxos máis visibles e agresivos en comparación cos neumáticos convencionais. Tente rearse a poñelos. Moito non lle gusta poñer ese neumático, porque teñen así dibujos máis agresivos e a xente a moita xente ponos, pero outra xente non os quer. Así mesmo, os expertos destacan que a diferenza de prezo é mínima e a seguridade adicional que ofrecen nas peores condicións climáticas pode ser fundamental. Hai xente que os pide, que miren en internet as características que teñen, as cualidades que teñen e pídenos, pero os que non saben, pois non lle gusta. Para aqueles que queren maximizar a súa seguridade nas estradas durante o inverno, os neumáticos de 4 estacións son unha opción a ter en conta, especialmente cando as temperaturas baixan e as condicións se volven máis perigosas.